Benvidas, benvidos un ano máis a esta 13ª edición da Festa das Palabras. Ui, ti non serás supersticiosa, non? Xa son 13 anos desde que comezou este proxecto promovido por Dinamiza Estrada, que é a agrupación de todos os equipos dinamizadores da lingua galega dos centros de ensino da Estrada. Déixate de supersticións que xa estamos no século XXI. Acabamos de escoitar a Gloria Pavía, acompañada por Rafa Morales. Gloria Pavía, ademais de intérprete e compositora, tamén é ilustradora. Sabías que a súa novela Eva, carteira espacial, foi a gañadora da primeira edición do Premio Alberto Quiñones Álbum Ilustrado, que se entrega aquí na Estrada desde o ano 2021? Pois vaya casualidade. Ela, a dúo co seu compañeiro, vanos acompañar neste Serratán. Seguro que está contenta de vir cantar hoxe a nosa festa, na que celebramos a palabra, pero na que tamén queremos amosar as hermosas ilustracións realizadas polo alumnado de educación infantil dos colexios que puxeron en dibuixo as palabras que os máis grandes empregaron para os micropoemas e microrelatos. Sí, son os dibuixos que están expostos na entrada desta sala. E recordade que estes preciosos dibuixos tamén aparecen recollidos xunto cos micropoemas e os microrelatos no libro conmemorativo que cada ano se edita con motivo desta celebración. Pedimos un forte aplauso para todos eles. Veña, apura, que xa o azul do ceo vai dando paso a noite e nós ainda non comezamos. Que poética estás? E que atinada, porque acabas de xuntar na mesma frase as dúas palabras do concurso de
este ano. Claro, azul e noite son as palabras que este ano tiveron que empregar nos seus textos e nos seus debuxos todas e todos os artistas dos centros educativos do noso concello. Música, debuxos, palabras, hai algo de todo. Claro, é un festival da comunicación. E como se trata de comunicar, imos dar paso ao padriño da 13ª Festa das Palabras, que é Xosé Lueiro Lemos. Nesta ocasión, Dinamita Estrada elixiu un padriño que podemos decir que é como da casa, porque Xosé Lueiro, aínda que non naceu na Estrada, é estradense. E o teatro principal, onde estamos agora, debe ser algo así como a súa segunda casa. Sí, porque Lueiro é un dos responsables do Departamento de Cultura do Concello da Estrada. E por iso o vemos sempre en todos os actos culturais que se celebran aquí, no teatro principal, pero tamén no MOME, na Casa das Letras e noutros lugares. Certo, na Estrada todos coñecemos a Lueiro. Sí, o Concello da Estrada destaca pola súa ampla oferta na programación cultural. Teatro, concertos musicais, parladoiros, premios e presentacións literarias. E detrás de todo iso sempre anda Lueiro. Pero él non sempre queda na parte de atrás. Ás veces tamén é protagonista. É un home moi polifacético. É músico, canta, fai teatro, escribe... Sí, empezou de mozo no grupo musical estradense La Señal, cantando e escribindo a maioría dos temas. Naqueles anos eran famosos e gravaron 4 discos. Ao rematar os seus estudos de Filoloxía Hispánica na Universidade de Santiago, xa empezou a traballar no Concello, no Departamento de Cultura. E botouse de cabeza ao mundo do teatro. El é o xerente da Escola Municipal de Artes Escénicas do Concello da Estrada e é un dos fundadores do grupo de teatro Os Tirinautas, que tanto éxito tiveron coa súa célebre Ensalada de Mosquito. Fixo a banda sonora de musicais que pasaron por teatros madrileños, como El Zorro e Robin Hood, a fronte de producción a Contrabutaca. Outros textos teatrais da súa autoría son As Bobolas do Peregrino e Alerta Cibernética. Tamén antivo metido nos anos da movida estradense, no Festival Pibe que se facía na Estrada, reunindo a músicos da contorna para interpretar éxitos de rock, pop ou punk dos anos 80 e 90. Colaborou na revista poética Augas Verso, que tiña por obxectivo difundir a obra poética dos autores estradenses. E tamén colaborou na revista cultural Taberos Terra. Escribeu libros, poemarios, contos infantiles, con títulos como Antoloxía de un naufraxio, O ladrón de paraugas, Co simpático Fazulas, e ten publicados algúns álbuns de música como Canto lo que hago, Canto lo que sueño e o álbum Aire, no que canta poemas de Fermín Mouzabreiro. Miña nai canta variedade totalmente polifacética. O que é artista é o en todo. Claro, por iso tamén conta con moitos recoñecementos. No 2007 concederonlle o Premio San Martiño de Normalización Lingüística. No 2009, o Salmón de Ouro, outorgado polo Concello da Estrada en recoñecemento á súa traxectoria teatral. E no 2024 recibeu a Medalla de Ouro da Asociación Fillos e Amigos da Estrada. Pois tenos moi merecidos, porque, sobre todo, é un grandísimo dinamizador. Sí, pero será hora de que o deixamos falar a él, non crees? Pois claro que sí. Con todas e todos, Xosé Lueiro Lemos. Boa tarde a todos, a todas. Escoitaba esa relación de acontecementos que vai xuntando, experiencias que vai xuntando ao longo da súa vida, e casi non me recoñecía dele, algúns casi ni me lembraba. Pero, bueno, en todo caso, quero darle as grazas aos equipos de dinamización dos centros estradenses por ter pensado en mí para apadriñar esta nova edición da Festa das Palabras, unha iniciativa da que vos, eses centros de alumnos e alumnas que participades cada ano no concurso, son realmente os verdadeiros protagonistas, tanto por crearnos estes maravillosos poemas, micropoemas e microrelatos, como, sobre todo, por facelo na lingua nai, no galego. Non descubro nada novo se vos digo que se fai moi necesario redobrar esforzos para evitar que a ratio de nenos e nenas que falan galego siga a diminuir ano tras ano. Noraboa, pois, aos centros, ao profesorado, por combater esta tendencia baixista con propostas como esta. Ben, seguro que todos e todas coñecedes a peli de Toy Story, as aventuras do vaqueiro Woody, o seu dono Andy, o astronauta Buzz Lightyear. Seguro que coñecedes o personaxe, verdade? Como sabedes todos, a historia segue as peripecias dun grupo de xoguetes que cobra vida cando ningún humano os está a mirar. Coñecedes a peli, non? Sí. Que mirades todos. Igual me equivoquei co exemplo. Ben, pois vou vos contar un pequeno segredo. A igual que os xoguetes, os libros
tamén cobran vida nos andéis da librería que teño no salón da miña casa. Teño sollado de noite, case que as escuras, a través da fechadura da porta. Son que de abrir o portelo da imaginación, de encher o meu machín de astronautas, de paraugas, de dragóns, de homes de lata, Rocinantes, Balbino, Harry Potter, de sombrereiros todos. Ao rayar o día, como os xoguetes da peli de Toy Story, fican quedos nos andéis en perfecto estado de revista, agardando a miña volta á casa, agardando a alguén que volva a abrir a porta para viaxar e explorar os mundos tan maravillosos que conteñen. Cando tiña non máis de 10 ou 11 anos, lembro de ocharme detrás dos expositores da librería Faro e darlles voltas e máis voltas ata decantarme por un dos libros. O ritual era sempre o mesmo, elixía o título que máis me chamaba a atención, aspiraba o recento da tinta e do papel, e lía as súas primeiras liñas. Xa na casa, a noitiña, daba conta dos 2 ou 3 primeiros capítulos e ao día seguinte, pola mañá, erguíame cedo para poder acabar de devorar o libro. Así papei clásicos como O Principiño, como A Illa do Tesouro, como Robinson Crusoe, como Corazón, boa parte da novelística toda de Enid Blyton, un montón de libros. Podo asegurarvos a todos e a todas que son libros que despertaron en min o amor pola lectura e que a vos seguro, segurísimo, que axudaron a construir a persona que me convertín co paso do tempo. O escritor e pensador francés Jean-Paul Sartre dixo que somos aquilo que lemos. E non lle falta razón. Somos o que lemos porque a través da lectura e da imaginación, eses outros mundos, esas outras vidas que nos ofrecen os libros, fannos ver a vida por ollos doutro, fannos viaxar no tempo, compartir aventuras cun sinfín de personaxes, fannos sentir tan felices como un trisco de chocolate. Pechad os ollos e preguntádevos por ese libro especial que levaríades a unha illa deserta. Da igual que o perdades, que o regaledes, que vos traje un ciclón tropical. Pasado o tempo sempre volverá a vosas mans. Sempre volverá tan de las vosas emocións. Propóñovos un pacto. Xuremosles aos libros fidelidade eterna. Regalémosles un cachiño do noso tempo. Atopémonos coa lingua de Begoña Caamaño nas súas páxinas. Non deixemos que nos furten a televisión nin as redes sociais. Saquémonos a pasear, hagámoslle coxeras co dedo índice no lombo e borranxémonos co tinta coas nosas barbas. Resgardémonos da choiva cun parasol a cores. Turmamos con eles, acubillados na cuncha da man. Olladlos de fronte, de perfil, abrido xusto polo medio e medio. A que se parece o libro aberto? Quizáis un páxaro voando, un sándwich de Nutella, un pequeno acordeón de papel. A mí se me llama unha boca sorrinte. E as letras un nubeiro de arañas corricando polo rego da páxina. Chaves que abren todo o fecho e armaduras contra todas as injustizas do mundo. Si, meus afillados, igual que os xoguetes, os libros tamén cobran vida cando ninguén os mira. E como a nós tamén teñen soños. Soñan con chegar ás mans un lector como a vos. Soñan con ser o vosso mellor amigo. Fagamos un pacto con eses libros, fagamos un pacto coas historias e a lingua que lle dan a vida. Que ninguén pode dicir en xamais, nin nunca, que somos aquilo que non lemos. Moitas grazas e longa vida a festa das palabras. E por que este ano Noite e Azul foron as palabras protagonistas das nosas obras? Pois moi fácil. Este ano as letras galegas están dedicadas a Begoña Caamaño. Estas dúas palabras, tiradas entre os títulos das súas obras, foron seleccionadas polo alumnado nos distintos centros de ensino. Pois elixiron palabras ben fermosas. Seguro que casi todos os poetas do mundo teñen un ou varios versos coa palabra noite. Sí, ten razón. Pois o alumnado da Estrada tampouco quedou atrás. Só hai que fijarse no partido que lle sacaron a palabra noite nos micropoemas. E falando de micropoemas, digo eu que teríamos que comezar por parte dos premios, que para iso estamos aquí. Sí, así que imos comezar cos gañadores dos micropoemas. Solicitamos, pois, a presenza da Concelleira de Educación do Concello da Estrada, Amalia Golgado.
E subirán tamén María Begoña Portobrea, directora do Ceito Foxo, e Maite López Villamor, membro da Amparegrín deste mesmo centro, para entregaren os premios da categoría A1 correspondentes ao primeiro ciclo de primaria. As gañadoras e gañadores son Malena de la Calle Chao, de segundo de primaria de Ceicabada Vázquez. Mara Rodríguez, de primeiro de primaria do Ceito Figueiroa. Nadia Castro Sánchez, de primeiro de primaria do Ceipillar para Mar. Sofía Carnicova Custoso, de segundo de primaria do Ceito Bilingüe de Oca. Caciel Penos Lorenzo, de segundo de primaria do Ceito Foxo. Carolina Vázquez Rebolo, de segundo de primaria do Ceito Pérez de Ondo. Celia Neira Collazo, de segundo de primaria do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Os premios da categoría A2, correspondente ao segundo ciclo de primaria, serán entregados por Lucía Louzao Orei, directora do Ceicabada Vázquez, e Anxos Dono López, mestra de educación primaria no mesmo centro. As premiadas e premiados son Esteban Folgar Pereiras, de cuarto de primaria do Ceicabada Vázquez. Iago Porto Arís, de cuarto de primaria do Ceito Figueiroa. Gaia Mazás Sevi, de cuarto de primaria do Ceipillar para Mar. Carla García Gil, de terceiro de primaria do Ceito Pérez de Ondo. Paula Campos Agrelo, de terceiro de primaria do CPR Plurilingüe Buñole de Lourdes. As encarregadas de entregar os premios da categoría A3 correspondente ao terceiro ciclo de primaria son María Blanco Corral, responsable da Biblioteca do Ceito de Figueiroa, e Carmen Sánchez Rey, coordinadora do EDLG do mesmo centro. E as premiadas e premiados son
Manuel Carrillo Porto, de quinta de primaria do CEIP Cabada Vázquez. Vera Pai Navalo, de sexto de primaria do CEIP Figueiroa. Valentina Campos García, de quinto de primaria do CEIP Villar Paramán. Celia Esperante Gulías, de sexto de primaria do CEIP Plurilingüe de Oca. Lois Avión López, de quinta de primaria do CEIP do Foxo. Marta Iglesias Rivera, de quinta de primaria do CEIP Berriondi. Nicolás Rivas Fernández, de sexto de primaria do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Os premios da categoría B1 correspondentes a primeiro e segundo da ESO serán entregados por María Carmen Carbón Barcia, xefe de estudos do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes, e Víctor López Barini, profesor de lingua galega do mesmo centro. As premiadas e premiados son Alejandra Campos Agrero, de primeiro da ESO do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Carla Ello Calvillo, de primeiro da ESO do IES Severino Valladares. Nil Campos Choré e Álvaro Silva Torres, de primeiro da ESO do IES Manuel García Barros. Os encargados de entregar os premios da categoría B2 correspondente a terceiro e cuarto de ESO, formación profesional básica e ciclos formativos medios, e tamén da categoría C, correspondente a bacharelato e ciclos formativos superiores, son Pablo Priega Chao, coordinador do EDLG do IES Plurilingüe Antón Losadetegue, e Noelia Castaño Gosende, profesora do Departamento de Galego do mesmo centro. Sofía Sánchez Amorín, de terceiro de ESO do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Marina Barreiro Gómez, de cuarto da ESO do IES Avelino Valladares. José Antonio González Pazos, de terceiro da ESO do IES Manuel García Barros. Eva Calvelo Rivas, de cuarto da ESO do IES Plurilingüe Antón Losada Diego. En la categoría C, correspondente a bacharelato e ciclos superiores, Santiago Loureiro Godoy, de primeiro de bacharelato do IES Manuel García Barros.
Recio Matalobos, de segundo bacharelato do IS Plurilingua en Tolosada Diella. Lucía Brei Gonzalo Rey, directora do CEI Cava Vázquez, e Ánxel Dodo López para entregar de novo a un rapaz que nos quedou atrás, que eran Ánxela Novas Couto, do terceiro de primaria do CEI do Foxe. Imos pola metade da festa, e isto merece unha nova intervención de Gloria Pavía e Rafa Morales, non crees? Sí, claro, además de disfrutar novamente con súa actuación, tamén aproveitamos nós para descansar a voz. Pois démoslle unha entrada con forte aplauso. Vai se disilar a eterna sensación
voz se va a escapar. Siento tanto calor, van a explotar mis manos rojas mientras alguien me mira. Mirar, sobrevolar mi cuerpo empieza a arder, una zarza en la piel se vuelve aroma dulce y rojo cuando ella me inunda. Estoy despierta en la ciudad, mi voz la está agarrando con fuerza otra voz para que no se quiebre en llanto. Sostén conmigo el secreto, la culpa y la vergüenza, la sombra y la luz de sol y luna de agosto que me está transformando. Dense un mes de mayo a transformar, un nuevo verano para adivinar. Puedo soportar contención, mece un medio abrazo otra canción. Dense un mes de mayo a transformar, un nuevo verano para adivinar. Quiero abrir as mans e percibir como a noite estase a repartir. Vou quedar aquí. Estoy despierta en la ciudad, mi cuerpo vuelve a amar y su zarza en mi piel se vuelve aroma dulce y rojo cuando ella me libera. Que voz máis fermosa ten esta rapaza, que delicadeza cantando. E o compañeiro Rafa Morales toca de maravilla. A verdade é que en conxunto resulta un dúo espectacular. Dá xente oídos, que gusto. Pero teremos que retomar o noso traballo, non che parece? Debemos, sí. Imos dar paso agora aos gañadores e gañadoras do concurso de microrelatos. E cal dixemos que era a palabra que tiñen que empregar? Xa esqueci. Sí que estás algo despistado. A palabra para os microrelatos este ano era azul, como o azul do mar da novela de Begoña Caamaño, Circe ou o prazer do azul. Claro, claro. Pois ben, imos cos premios desta sección. Solicitamos a presenza no escenario de María Lestón París, coordinadora do EDLG do CEI Villar Paramá, e de Laura Vázquez García, titora de cuarto de primaria do mesmo centro, para entregaren os premios da categoría A1 correspondente ao primeiro ciclo de primaria.
Os gañadores e gañadoras son Pedro Fernández Durán, de segundo de primaria de Ceicabada Vázquez. Lucía Cabaleiro Arta, de segundo de primaria do CEIP de Figueiroa. Alex Ferreira Santos, de segundo de primaria do CEIP Villar para Má. Ara Fixirei Raimonde, de primeiro de primaria do CEIP Plurilingüe de Oca. Carlos García Brea, de segundo de primaria do CEIP do Foz. Marco Mendoza Iglesias, de segundo de primaria do CEIP Erupción. Elisa Alba Ricardo, de segundo de primaria do CPM Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Os premios da categoría A2, correspondentes ao segundo ciclo de primaria, serán entregados por Rocío Mosquera González, directora do CEIP Plurilingüe de Oca, e Ana Iris Mariño, mestra dese mesmo centro. Os gañadores e gañadoras son Alejandra García Fontenla, de cuarto de primaria do CEIP Cabada Vázquez. Lara Calvelo Monteagudo, de terceiro de primaria do CEIP de Figueiroa. Leo Torrego Xoana, de terceiro de primaria do CEIP Villar para Má. Erea Fernández González, de cuarto de primaria do CEIP Plurilingüe de Oca. Diana Porto Fernández, de terceiro de primaria do CEIP Foxo. Leticia Villar dos Santos, de terceiro de primaria do CEIP Pérez Biondi. Lara Mella San Martín, de cuarto de primaria do CEIP Pérez Plurilingüe de Señora de Lourdes. As encargadas de entregar os premios da categoría A3 correspondente ao terceiro ciclo de primaria son María Tato Carvajales, coordinadora do EDLG do CEIP Pérez Biondi, e Isaura Tato Carvajales, mestra de aire do mesmo centro. E as premiadas e premiados son Xico Ribasallo, de sexto de primaria do CEIP Cabada Vázquez. Julia Ara Martínez, de sexto de primaria do CEIP de Figueiroa. Irene Lobeiro Pazos, de sexto de primaria do CEIP Villar para Má. Lara Fernández Loutao, de sexto de primaria do CEIP Plurilingüe de Oca.
sexta de primaria do Ceito Foxo. Leila Puente Cortizo, de quinto de primaria do Ceito de Oro. Inés Baños Suárez, de quinto de primaria do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Os encargados de entregar os premios da categoría B1 correspondentes a primeiro e segunda de ESO son Regina Puentes, directora do IUS Manuel García Barros, e Antonio Sallans, xefe do Departamento de Lingua Galega do mesmo centro. As premiadas e premiados son Carlota San Martín Cesar, de segundo de ESO do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Valentina Fernández Rodríguez, de segundo de ESO do Isabelina Valladares. Mauro Lois Chedas, de primeiro de ESO do IUS Manuel García Barros. Os premios da categoría B2, correspondente a terceiro e cuarto de ESO, formación profesional básica e ciclos formativos medios, e tamén da categoría C, correspondente a bacharelato e ciclos formativos superiores, serán entregados por Diego Cimadevila Luzao, director do Isabelina Valladares, e Eva Andrés Ampaños, coordinadora do equipo de Administración da Lingua Galega dese mesmo centro. E as premiadas e premiadas son Antón Pernas Cimadevila, de cuarto de ESO do CPR Plurilingüe Nosa Señora de Lourdes. Noa López Oca, de cuarto de ESO do Isabelina Valladares. Alejandra Mejide Vallarán, de terceiro de ESO do IUS Manuel García Barros. Lidia Márquez Medio, de terceiro de ESO do IUS Plurilingüe Antón Losada Diego. En la categoría C, correspondente a bacharelato e ciclos superiores, Miquel Estraviz Ribeiro, de segundo de bacharelato do IUS Manuel García Barros. Antía Abuela Bugallo, de primeiro bacharelato do IUS Plurilingüe Antón Losada Diego.
Sobre todo ao alumnado que participou no concurso, pero tamén ao profesorado e a cantas persoas que fixeron posible a realización deste acto e a edición do libro que recolle os poemas e os relatos premiados, así como os debuxos dos máis pequenos. Así que solicitamos de novo a presencia no escenario do noso padriño da festa, Xosé Loeiro Lemos. Solicitamos a semana a presenza de Rosa de Cabanas, a responsable de que un ano máis podamos lucir uns hermosísimos deseños no libro, marcapáxinas, cartel e camisetas. E tamén a María Goldar, conselleira de Educación do Concello da Estrada. E, como representación do equipo de Dinamiza Estrada, subirán Ana Iriz e María Campos. Ten a palabra agora a representante do Concello. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Antes de nada, noraboa a este presentador, esta presentadora, que están facendo un traballo de moitísima calidade. Creo que merecen un forte aplauso. Bueno, pois é unha gran alegría de verdade acompañarvos hoxe nunha nova edición, esa man 13 desta Festa das Palabras, unha cita xa moi especial para a unidade educativa da Estrada e tamén para o noso Concello. Esta festa lebra algo moi importante, que as palabras teñen forza, serven para crear, para emocionar, para expresar quen somos e tamén para construir futuro. E facelo ademais de da nosa lingua dentro do galego é darlle todavía máis valor. Quero facilitar de corazón ao alumnado participante. Cada micropoema e cada microrelato é unha mostra da vosa creatividade, sensibilidade e talento. Gracias por emocionarnos e por sorprendernos unha vez máis coa vosa maneira de mirar o mundo. O meu agradecemento tamén para os equipos de dinamización lingüística, o profesorado e as familias, porque somos moi conscientes que detrás destas iniciativas está sempre moito traballo, compromiso e cariño pola educación e pola lingua. E permitidme tamén unha felicitación moi especial para o padriño desta edición, compañeiro do Concello, Xosé Loeiro, pola súa trayectoria, polo seu compromiso coa cultura, especialmente coa cultura estradense e coa palabra. É unha honra contar coa súa presencia nun acto como este. Nun tempo en que todo vai tan rápido, actos como este anímanos a parar, a escoitar o valor das palabras. E hoxe aquí a palabra ten acento estradense e moito futuro. Moitas gracias e parabéns a todos. Chamamos agora para subir ao escenario ao resto de representantes de Dinamiza Estrada. Boa tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, queremos dar, en nome de Dinamiza Estrada, o
os nosos parabéns a todos os gañadores e gañadoras desta 13ª edición da nosa Festa das Palabras, organizada desde o curso 2013-14 polos equipos de dinamización da lingua galega dos centros de ensino de Astrada en colaboración co Concello. Baixo o nome Dinamiza Astrada, unímonos este equipo que ten como objetivo principal dinamizar o uso da nosa lingua. E damos as grazas a alumnado, familias, profesorado, concello, padriños ou madriñas do acto, a ilustradora e a representación musicais que ano tras ano nos acompañan nesta festa tan significativa a favor da lingua galega. Pois ben, hoxe é unha celebración especial na que os representantes dos equipos de cada centro educativo da Estrada subimos a este escenario para agasallar unha pequena homenaxe a unha persona imprescindible no noso grupo de traballo. Hoxe unímonos aquí cun propósito moi claro: recoñecer o esforzo e dedicación de unha persoa clave na fundación de Dinamiza Estrada e que, por suposto, é moi especial para todos nós. María Tato Carvajales, coordinadora de equipo de lingua galega e Querida compañeira e amiga, queremos agradecer o teu labor como dinamizadora da nosa lingua. Grazas por ser o motor deste proxecto que leva tantos anos en pé, por asumir a responsabilidade de organizar e coordinar este equipo de traballo, por manter a xuntanza do mesmo ao longo desta trayectoria, pola túa implicación no traballo de dinamización da lingua galega, pola túa xenerosidade, hospitalidade, bondade, compromiso e implicación, pois son un grande exemplo para todas e todos nós. Grazas por tanto, María. Entrega deste presente como mostra do noso máis sincero agarimo, gratitude e aprecio. Un aplauso, por favor. Boa tarde. Eu non sei se terei palabras para agradecer tanta honra. Só me cabe decir graciñas. Graciñas aos dinamizadores e dinamizadoras que só podo dicir que neste grupo desde fai 13 anos non houve entre nós un chegatalá, que sempre estuvemos todos para axudar, para facer propostas, para presentar solucións, sempre dispostos a arrimar o ombreiro cando fixo falta. Bueno, mil grazas, compañeiros, compañeiras. Estou emocionadísima. Grazas tamén aos compañeiros dos centros que polo seu esforzo e a súa colaboración, porque esta é unha labor de todos e todos facemos falta. Grazas ao alumnado e ás familias, e ao alumnado en especial, porque eles son o obxectivo desta festa, que sean capaces de manter e de pasar ás xeracións posteriores a nosa lingua. Grazas tamén ao Concello, que desde sempre estivo aí e sempre nos apoiou e sempre nos dou recursos para poder facer esta festa. Así que moitas grazas e boa noite a todos. Que eu non vai a estar no futuro aquí en primeira fila, que para o que necesiten, pois sempre estarei. Gracias.
Festa das Palabras volverá ao vindeiro ano. Para rematar, convidamos a todos os premiados e premiadas a subir ao escenario para acompañar a Gloria Pavía e Rafa Morales, que van poñer o peche musical á 13ª edición da Festa das Palabras. E o digo, quedades todas e todos convidados para a edición do próximo ano. Esperamos vervos por aquí de novo. Ata sempre! Bueno, muchísimas gracias a toda la gente maravillosa que organizó este acto. Parabéns a todos y también parabéns a los presentadores que hicieron genial. Y nada, muchísimas gracias por convidarme.